La Gitana, Tuspi segunda e Bonaventure proclamáronse campións da primeira edición do Desafío Rías Baixas NB21. A regata concluíu cunha baixada cara a Ría de Vigo na que o Corisco terceiro foi o barco máis rápido da xornada en tempo real. O domingo os veleiros aproveitaron unha componente do vento do norte que insuflou os Spinnaker e Ginakers, imprimindo gran velocidade á frota. O máis rápido foi o Corisco terceiro de Marcos Pérez, que completou o percorrido desde a ría de Muros e Noia ata a ría de Vigo en 5 horas, 48 minutos e 55 segundos. A clasificación xeral por divisións en A1 o vencedor foi La Gitana do Real Club Náutico da Coruña, seguido do Ciralla primeiro e o Fuenlabrís. En A2 triunfou o Tuspi 2 do Real Club Náutico de Portosín, con Vértico Sailing e Grupo Pumas Paco completando o podio. En A3 o cetro dorado foi para o Bonaventure, seguido do Xiradella e o Orión. A entrega de premios tivo lugar no salón principal do Liceo Marítimo de Bouzas, con presenza de autoridades deportivas e representantes dos clubs organizadores. Alí tamén se entregaron trofeos especiais como o Juan Pineiro, o B Persa e bono regalo do Hotel Pazo dos Escudos e Spa Resort. O desafío Rías Baixas NB21 conclúe cunha competición intensa e unha gran acollida por parte dos participantes.